Ola, bo día a todos. Hoxe vai o instrumento 11º, pero co voso permiso, como aquí temos 4, verdad? Pois vamos a poñeros o día. 11, 12, 13 e 14. Son 4 instrumentos, pero é un tipo de instrumento, verdad? Bueno, pois xa sabedes, isto sí que sabedes. Temos moitísimos na casa, quizás é o instrumento máis popular nas casas, digamos así, porque é unha flauta escolar, unha flauta de bico, flauta dulce, como queramos chamala. E eu xuntei pois estas 4, alguna leva bastante tempo comigo, outra non tanto, e outra é puramente de faena. Moi ben, pois estas flautas que algunha xente non lle ten moito aquel, eu en cambio, pois sí, eu aprecio moitísimo este instrumento. E vos vou a decir por qué. Con 9 aniños, eu fun ao colexio Martín Codas de Vigo. Me levaron meus pais porque estaba preto da casa familiar. Daquela, o colexio Martín Codas, daquela, no ano 73, en pleno franquismo. Pois daquela, pois tiñamos galego, tiñamos francés, tiñamos inglés, tiñamos teatro e tiñamos música, cando non era nada habitual. Gracias a esa circunstancia e ao meu profesor Félix Fernández Vidal, que quero mandarlle unha aperta donde este, pois gracias a eso eu empecé a ter clases de música. Este foi o instrumento, a flauta, co que empezamos, co que eu empecé a descubrir, bueno, pois que non se me daba nada mal, e a partir de aí, pois todo o demais, e cheguei a ser profesional da música. Por iso eu esta flauta lle teño moita estima, porque no meu caso foi o primeiro instrumento realmente co que toquei, hasta dimos un concerto, o primeiro ano, con 9 anos, e acompañamos sempre. E agora nas clases de música, pois claro que uso, e a min é un instrumento que me gusta moito, e creo que ten moitas posibilidades, e así eu fago entender aos alumnos na medida que podo. Ben, vos presentei o pito fai uns días. O pito, claro, o pito fai unha escala a partir de aquí, do. O do aquí é este. E, bueno, ca flauta podemos facer moitísimas melodías. É un instrumento portable, barato, e que pode estar con nós moito tempo e leválo a todos lados. Por lo tanto, eu reivindico, digamos, a estima deste instrumento, e de outros, por suposto, pero este é un deles. Que vos pareceu este versión Lela na flauta escolar? Pois con este instrumento, que son pero ao mesmo tempo son 4 distintos, vos desexo un moi bo día e nada, lembramos que na casiña.